Ola, son Carolina Mourelle e hoxe estou aquí para falarvos do libro Que me pare o corazón se te esquezo, escrito por Andrea Maceiras. Andrea Maceiras é unha escritora natural da Coruña que escribiu outros libros de literatura infantil e xuvenil como Europa Express, Conta nove estrelas ou Miña querida Xerezade. Que me pare o corazón se te esquezo é un libro narrado a dúas voces e que se divide en 4 partes. Todo comeza coa morte de Blue Shiva. Blue Shiva é unha das influencers máis coñecidas do momento e fíxose famosa por realizar retos virais moi perigosos. Unha noite, facendo un destes retos, Blue Shiva cae ao vacío e morre no acto. Unha das fans de Blue Shiva é Ada, unha rapaza que non pasa polo seu mellor momento. Ada, ao enterarse da morte da influencer, pídelle axuda á súa irmá xemelga, Lua, a cal entra nunha historia un pouco estraña. Por outro lado, Gabriel, un rapaz que só quere dedicarse ao que máis lle gusta, volve á cidade de Nordestal, onde se criou, e é tamén onde viven Lua, Ada e Blue Shiva. Gabriel só trata de poñer en orde a súa vida outra vez. Lua, Ada e Gabriel son moi distintos, pero todos teñen o mesmo propósito, e tal vez a única forma de parar o que acontece despois da morte de Blue Shiva e o legado que deixou é que colaboren, porque dar un paso en falso ou facer calquera parvada pode significar un desastre. Que pasará con este grupo de rapaces e co legado de Blue Shiva? O meu personaxe favorito é Gabriel, porque demostra ser moi valente e, aínda que algunha vez as situacións se lle fosen das mans, o fixo por coidar e intentar salvar o que lle importa e a xente do seu redor. Que me pare o corazón se te esquezo paréceme un libro realmente interesante, xa que trata diversos temas. Ademais, gústame moito a forma no que está narrado, porque mantén a intriga ata o final. Pero o que máis me gusta é que todas as accións dos personaxes teñen un sentido e que todas as cousas que aparecen no libro teñen un significado máis aló do que vemos a simple vista. E ata aquí o meu book trailer. Grazas pola vosa atención. Adeus.